Galiza ten un valedor do pobo que se preocupa de defender a todo o mundo menos o pobo que ten que defender, que fai unha continua declinación do que é a súa responsabilidade institucional. E onte, multitude de galegos e de galegas sentimos vergoña de ter un valedor do pobo galego que en cámara, en comparecencia parlamentaria, fixo unha defensa encendida das políticas de recortes e defendeu a suspensión da lei de dependencia. En primeiro lugar, son valoracións de índole político que el, como valedor do pobo, non lle corresponde. Pero que, en segundo lugar, el, como valedor do pobo, ten que preocuparse da protección dos dereitos do pobo, non de facer de altavoz das políticas que dictan os grandes poderes económicos, das políticas que dicta a dereita. Por iso, en nome do Bloque Nacionalista Galego, exixo a dimisión inmediata dese señor, porque non é digno do pobo galego. O pobo galego non pode ser defendido por ese señor. E o Bloque Nacionalista Galego vai exixir esta dimisión tamén no Parlamento Galego, tamén en todos os ámbitos nos que estamos presentes. Demandamos xa a dimisión dese señor.